Estamos ante, creo que o prior problema que temos na pesca desde fai moitísimo tempo. Non é unha normativa difícil de cumplir, que é o normal, é unha normativa imposible de cumplir. É igual de difícil de calificar sen entrar en improperios. Naide pode pesar unha especie desde o quilo cero, nin naide pode saber con 4 horas de antelación cando vai a chegar á terra. Hai cousas que son incumplibles, e esta é unha delas. Isto é como se facemos un burato nunha parede de 20 centímetros e os que estamos aquí temos que salir por el. É imposible, verdad? Se nos desmembramos, e penso que é o que queren. Desde que se publicou que iba a entrar en vigor esta norma, esta semana Bueu tiña 6 embarcacións de cerco. Vendéronse todas. A norma saleu adiante, con casi toda a aprobación de todos os países, e, bueno, as consecuencias estamos las tendo agora, non? Nós incluso tuvemos a ocasión de Federación Gallega de darlle ao comisario en aquel momento do Parlamento Europeo de Pesca, pois de darlle un dossier de como se traballaban en Galicia, como se traballaban todas as artes, con fotos, redactando como se facía, como se facía, e dicindo que iso era imposible de cumplir, pero, bueno, aquí ahora encontrámonos cos problemas. É o que nos vamos a seguir encontrando máis para adiante, non? Instamos ao Ministerio, pois sabemos que vai a ter esa reunión o luns, non estamos invitados, e, bueno, instaremos a que busquen unha solución que permitan pois que esa flota artesanal poida seguir funcionando como está agora e poida, pois, son o sustento de moitas familias e para a Xunta de Galicia pois é socioeconómicamente pois moi importante que poida seguir operando con rentabilidade e sobre todo con seguridade xurídica.